isto. Ronquidos. Ui, que mala cara tes, mamá? E que cara queres que teña se non peguei en toda a noite? Non puiden dormir nada cos ronquidos do teu pai. Que empezamos. Mira, cariño, se non dormes é porque esa cabeza túa non para de darlle voltas a extremonías para amolarme a existencia. Eu non ronco. Roncas, Moncho, roncas como unha locomotora a toda marcha, Pero xa te queren te escoita, que si, neniño? A que escoita roncar? Eu non. Eu o que escoito polas noites é un monstro que ruxe así moi forte e fai moito ruido, que non me deixa dormir, que fai así. Pero despois o que é ronquidos non, eu escoito un monstro. Ves? Ves que? A ver se se está dicindo. É o único que escoita é un monstro que vai ronquidos. Roncas, Moncho, e voucho demostrar. No. A ver, pode que ronque algo. Pode que mesmo sexa eu o monstro do que fala Kevin. Pero como me vai demostrar? A ver, como? Porque eu cando ronco non me escoito porque estou dormindo. E claro, cando estou desperto tampouco me escoito porque non ronco cando estou desperto. Entonces, é imposible demostrar que ronco, ou non? Así é todo quen contaba cas novas tecnoloxías, Eu sí que ronco un pouco, sí. Así que es tío que fai o ruido. Por que me meter medo? Bueno, tranquilo, non hai que exagerar, Eu respiro forte, non é para tanto. Que non é para tanto? Que non é para tanto, Moncho? Non deixas dormir a tua muller e o teu fillo e non é para tanto? Que eu dormir dormo ben, Eu teño medo, pero dormir bastante ben. Como faz para dormir? Como que? Eu collo, cando escoito ruido, poño os cascos e poño música neles e como a música é relaxante, entón xa non escoito ruido e xa durmo moi relaxado, porque a música é relaxante. Manda carallo, Ás veces Kevin José sorpréndeme. Sí, ten esa capacidade. O tipo ten recursos para atoparlle solución a todos os problemas da vida. E quen sabe, se cadra o tipo críase e dá sobrevividos en nós cando lle faltemos. Tama, cariño. E ti crees que isto da música relaxante de Kevin vai funcionar? Se funciona co túzar do teu fillo, funciona con calquera. Mira, ti apaga a luz. E cando vexas que empeza a roncar, xanta a música relaxante do Kevin e bella a gozar do sono. Alá. Deus te oiga. Que felicidade, machiño, que maneira de dormir. En fin, a ver se funciona. Falta música. Música relaxante, dixo o tipo, Como lle traballa a cabeza a Kevin José, Dios mío? Moncho, Elvira non probou a poñer música máis tranquila, eu que sei, algo menos estridente, tipo Richard Clayderman Home, probou de todo, pero nada, ela di que o único que tapa os ronquidos é a música de Kevin. Pois tes un problema, Moncho. O 90% dos matrimonios que acaban en divorcio é por culpa dos ronquidos do home. Cala a boca, payaso, que saberás ti? 90%? De onde sacas ti eso? Pois é verdade. É verdade o que di Lino. O meu tío Dimitro casi se divorcia por culpa dos ronquidos. Menos mal que empregou o remedio transilvano para evitalos. Há un remedio para eso, Ramón. Pois claro que sí. O remedio consiste en meter a cabeza dentro dun caldeiro cheo de auga. O malo é que podes morrer porque afogas. E con iso deixas de roncar. Claro, ti metes a cabeza, deixas de respirar e morres. Pois mira, non me digas por qué, pero non me convence. Eu casi prefiro divorciarme a morrer. Iso é porque non queres a túa muller. Iso é porque non tes amor verdadeiro pola túa muller. Como dixo o pensador transilvano castelao, de antes morto que divorciado. Egoísta. Home, digo eu que haberá algunha solución menos radical que o suicidio, non? Para salvar o meu matrimonio. Digo eu,
Claro que sí, Moncho. Nos somos máis evolucionados, máis modernos, máis educados que esas xentes da parte de Transilvania. Hai outra maneira de acabar con ronquidos. E que maneira é esa? A castración. O qué? A castración mecánica. Verás, cando a un home se lle aplican as tesouras aí debaixo, deixa de roncar como a un semental e se lle pon unha voz finiña, aguda, como as colexialas xaponesas das películas. Vamos a ver. Se o meu matrimonio acaba en divorcio, prefiro que sexa por roncar e non por falta de ferramenta para cumplir con Elvira. Sí, así é todo, amigos. Estou tan desesperado que non desboto calquera opción, mesmo de ir buscar axuda ao sitio máis insospeitado. Así que fuches á farmacia. Sí, e non veas, querida. Teñen todo tipo de produtos para os ronquidos. Mira, para aquí pastillas, infusión... Teñen unhas choias para poñer así no nariz, non sabes? E cal colliches ao Todo, collino todo, para usar así todo xunto, así, en plan combinado. Pode saber se funciona, home. Sí, xa verás como funciona. Porque, ademais, para potenciar a efectividade das medicinas, voulle aplicar un par de remedios da miña colleita. ¡Moncho, é que me morre de frío! Ai, para! Respira, respira! Ai, Xesús! Respira! Ai, volventí, pero ti... Pois é que non o contaba. Normal, pero como se che ocorre tapar a boca e o nariz ao mesmo tempo? Para tapar todos os buracos, mira, para que maldita gota de ronquido se ixe, xa sabes. Cando puxo unha cinta aí no corpo. Ai, mira, acabouse, Mañá vas ao ambulatorio a falar co médico e dixe que roncas como unha locomotora e que che deu unha solución, home. Ai, respira, respira. E pensaredes vos, a quen se lle ocorre ir molestar o médico por uns ronquidos? Error. O médico díxome que eso opérase con cirurxía, e cortando aquí e non sei onde máis e tal. Desde logo, amigos, temos un sistema sanitario que non o merecemos, Bueno, ata me deron cita e todo. 21 de febreiro de 2024. Sí, din que iso, como non é un problema debido ao morte, pois non hai presa, así que ben pode esperar. Pero mira, o 2024 está aí á volta da esquina, é ano da Eurocopa, non sei se Jordi Alba estará para aquela, xa. Mira, o tempo pasa voando, cariño. Pero eu non sei se aguantarei esperta tanto tempo, home. Xa, non, neso xa pensei, O único que se me ocorre é que, mentres non me operan, pois, non sei, que vai a dormir ao garaxe para non molestarche con Ai, ronquidos. non dixo nada, tía. Lo meu, home, tes que dormir na mesma cama que a mí. En las duras e en las maduras, xa o dixo cura. Terei que adaptarme aos teus ronquidos. Xa, estás seguriña, Elvira? Home, segura non estou, eu que sei, pero... home, se che pudera pedir un favor, unha cousiña aí... O que te digas? Pois que aguantaras ti esperto ata que eu dormira, porque ao mellor así, cando eu me quede dormida, xa non me molestan tanto os teus ronquidos. Por favor, conta con eso. Sí. Vistes? Xo dixo Barbas de Pimpinela. O diálogo na parella é fundamental. E díjomos unha cousa, amigos. Voume meter na cama con 4 Red Bulls e un termo de café hasta os topes. Sí, para quedar desperto bastante tempo hasta que Elvira leva un anaco dormindo. Elvira. Elvira. Xa está Roque. Agora a dormir. Ata se lle escoita aquí abaixo, veome, que é moita maneira de roncar, Si todo quen contaba que era ela que roncaba a lo loco. Será, cabrón, que jardado tiña. Claro, eu nunca me decatara, porque eu sempre quedo a dormir antes. Despois teño un sono profundo, criminal. Claro, pero claro, agora é imposible quedar a dormir con ela roncando. Vou poñer o despertador para despertar antes que ela e volver para a cama, porque non se decate de que eu dormín aquí abaixo, que se non é capaz de fundirme. Boas noites e ata mañá. Guerra Fría. Desde hai anos, todo canto material explosivo temos en Lameiro, desde a dinamita para as troitas ata os foguetes da festa, guardámolo na leira de Puscas. Caralle que onte escapounos un foguete dos gordos. E a que non sabedes onde foi parar. Caeu no medio e medio da choupana. Sei que corrían como con esos caras. Cadra pensaban que empezaban a guardar. ¿Sabes? Porque son pouco queridos os choupañentos. Que carallo vos vai bombardear a
Fagámoslo nós. Pensade un momento. Bombardear a Choupana. Telos ameazados de por vida. A mínima que se pase, ¡zas! Bomba que te criou. Foi un momento de lucidez colectiva. Media hora despois, xa estaba montado o dispositivo de vigilancia e bombardeo. ¡Ala! ¡Listo! 34 bombas en batería de lanzamento apuntando cara a Choupana. Miña leira convertida en terreo militar. Se meu pai levantase a cabeza estaría orgulloso de nós, Que gran idea de atarlle os barrenos ás bombas de Palenque. Esos son como se dixéramos as nosas cabezas nucleares. Señor. Agora, o máis importante, chamarlles e darlles aviso. Para que vivan día e noite co medo no corpo. Dalle aí, buscas. Soy veterinario. Chamamos a Suso, o dono da parrillada Suso, que é o centro neurálxico da vida social da Choupana. Segundo dixo Puscas, pola voz notábase que estaba cajado co medo, pero pouco tardaron en reaccionar. A nosa superioridade militar táctica, cariño, non tardará en reportarnos beneficios de todo tipo, xa verás. Muy ben. Pero, a ver, Déixame a mí. A ver, Kevinciño, tranquilo, respira así, moi ben. Vale, ya está. Os da Choupana instalaron os seus propios foguetes e agora están apuntando todos cara a Lameiro. Ajá. Como? Os da Choupana instalaron os seus propios foguetes e agora están todos apuntando cara a Lameiro. Os da Choupana instalaron... Así que se nós apuntamos foguetes contra eles, eles apuntan foguetes contra nós. A ver, podría parecer unha cousa de rapaces, unha reacción primaria, básica, infantil. Pois non, polo visto, xa se fixera máis veces. Sí, e ata ten nome técnico. É o que se coñece como escalada armamentística. Tens que perdoar, Ramona. Non é por presumir, pero neste local falouse de todo canto tema hai no mundo. E dese que diste das caladas, nunca se dixo palabra, verdad? A ver, Puscas, é que non está de moda. Xa non se fala dende que caeu o muro de Berlín. A ver, resúmovolo. Vos mercastedes foguetes para apuntar cara a Choupana. Naturaca, Lady, naturaca, xa están encargados. Ben, entón os da Choupana o que faría sería mercar máis foguetes e moito máis potentes para apuntar cara a Lameiro. Non? Entón vos o que faredes, digo eu, será mercar foguetes moito máis grandes e máis potentes para apuntar cara a Choupana e os da Choupana comprarán máis A foguetes. ver, Ramona, para... non ves que iso é unha imbecilidade? Eso non nos leva a ningures. Ramoncho, iso leva a que ninguén se atreva a disparar primeiro porque a destrucción sería total e mutua. Va que sí, Ramona? Claro que sí, carteiro. Eso é o que se coñece como teoría da disuasión. Bueno, caralho, pero que tonterías son esas? Pero vamos a ver, pero que xente iba a comprar foguetes para almacenalos e non tiralos nunca? A ver, que tipo de pavos inútiles foron os que fixaron eso, muller? Rusia y Estados Unidos. Non son aldeas. Foi tal cual dixo Ramona, me home. Efectivamente, compramos unha furgoneta de bombas de Palenque e eles compraron outra. Sí, e cando cargamos as bombas con cartucho de dinamita, eles que fixeron o mesmo, me home. Que tan lista é a nosa Ramona como a Neche. Eu creo que deberíamos de parar esta tolemia e darlle unha oportunidade á paz. Cala a boca, cobarde. Hai que facer coas guerras e gañalas. Ai, que rapaz, pero ti non te das conta do que está en xogo, nenén. Non o queres ver? Pois sí que me dou conta, un montón de bombas de Palenque. Mira, que tan inxenuo é ese. Desde logo, aquí o que está en xogo é a nosa forma de vida. O mundo libre contra o inferno da Choupana. Pero que dis, papá, se a Choupana é igualiño que Lameiro. Pero cala a boca que te están contra a parede, Non se te ocurre decir que a Choupana é igual que Lameiro. Aquí temos liberdade. Claro, ali teñen sempre o mesmo alcalde, os mesmos bares, as mesmas festas, pois. Xa, igual que... Cala. Mira, ali hai días. Teñen que comprar en Economatos. E hai días que non lles chega nin o peixe nin o camión do pan. E aquí temos un súper cheo de ofertas. Espera, que non entendo. Vouche poñer un exemplo, mira. Os de Lameiro, cando hai que ir a unha festa, imos cada un no seu coche, non? Imos no cochiño e vamos. Sí. Correcto, bien. Queres creer que na Choupana
Alquilaron un ómnibus para ir todos xuntos. Que me dirás, eso non é totalitarismo. Son maneiras de vivir, como dixo Ferro, son do salvado. Claro. Ou liberdade individual ou ditadura colectiva, queren. Hai que escoller. Unha vez resoltas as dúbidas ideolóxicas do noso Kevin, xurdiu un problema bastante máis gordo. Tras semanas de disuasión feliz, os choupañentos atreveronse a cruzar unha liña vermella. Chantaron foguetes xusto ao lado de Lameiro. Nun punto desde o que poden bombardear, se queren, casa por casa. O sitio chámase a Cuba de Castro. Que non, que estou totalmente de acordo con don Anselmo. Eu non podo vivir sabendo que nos están apuntando cos seus foguetes. Eu digo, ataque total xa. Enteiramente de acordo co meu colega Puscas, pero un matiz. A traizón. Primeiro nos rompemos e cando estean confiados, lume de caroza, largamos todo o que temos. Sí, señor. Ante a opción militar, defendida por Puscas e don Anselmo, estaba a opción diplomática, defendida por Lino e encarnada nun teléfono vermello. Ten grabado o número de Paco da parellada. El ten un igual que este co teu número, Puscas. Que non, que a vía diplomática está esgotada. Non teño nada que falar con Paco. Fillas, por favor, penso. Home, que queres empezar unha guerra que acabe con foguetes caendo na jardería dos rapaces? Ou a gasolineira ardendo por... Que xa van 4 veces que arde este ano, home, por favor. Non sei, Puscas, pode que teñas razón. Veña, pero que retiren os foguetes da Cuba de Castro. Iso sí, iso é negociable. Hai que explicarlle ben clariño, Veña, imos a ver. Teléfono vermello. Deixad. Seguro que algúns de vós, afeccionados ao canal Historia, pensades que esta é unha fábula da caída do bloque comunista e que agora a choupana vai vivir a súa particular perestroika e despois abrazar a forma de vida de Lameiro. Error, amigos, error. Este conto ten outro final. O final que o mundo evitou tocounos a nós. Vaya por Dios. Era visto. Pois se che digo a verdade, Moncho, era máis de bombardear a traizón, como decía don Anselmo. Pero tamén estase máis tranquila sabendo que hoxe non vai haber guerra. Sí, claro que sí. Ei, mira, desde que instalamos o teléfono vermello, todo se fala, todo se fala. Bueno, ata hai quen di que poderíamos empezar a desinstalar algún que outro foguete. Ao mesmo tempo dun lado e do outro. Por favor, claro que si sacas un daqui, sacas outro dali. Desarme patado, cariño. Que é iso que andan dicindo por aí? Que tes que? Te cala a boca que non estaba falando contigo. Ti, papá. Que é iso que andan dicindo por aí? Que sei que queredes desarmar os foguetes de dinamita, Que é iso? Unha idea, entendes? Pero non estaría mal, Ai, agora tenéis ideas, non? Agora tenéis ideas, agora cando somos... Que sodes uns cobardes. Sodes unhas galiñas. O que sodes civiles. E yo que sodes civiles. Pero isto que lle pasa? Ora, ainda que me mates, nin idea. Sabía eu de sobra o que lle pasaba ao meu Kevin, pero non quería preocupar a Elvira. No primeiro intermedio do lugar, chegou a confirmación dos meus peores temores. Mira, que guapo está Sergio, de mocedades. Sí? É Puscas, non sei que quere, collelo. Puscas, que tal, home? Como? Non o fagas, Puscas, por favor, recapacita, Sí, chama polo teléfono vermello, home, fala con Paco. Como que non ten nada que falar? Kevin! Liñas civiles... No, por favor, non lle fagas caso a Kevin. Oh, noi que o pariu. No, Puscas, non lle fagas caso a Kevin, por favor, no, Puscas, no! 3 días e 3 noites de guerra total. Destrucción mutua absoluta. Sí, quedamos en arsenais para as festas do San Mamede. E os da choupana tampouco van poder celebrar as súas. Sexan cales sexan, non me importa. E todo por culpa dun desequilibrado. Ai, da que te libraches, Gorbachev. Mona e Lino. Nestas datas celébrase o gran acontecemento do ano desta parte de por aquí.
Festival da Canción Melódica Amateur dos Xallas. É como a Eurovisión, pero en vez de participar países, participan aldeas que se levan a matar. E en vez de cantantes, temos entusiastas voluntariosos que desafinan como preas. O delirio! E de que vai a túa composición, Lino? É a historia de dous amantes que non se coñecen pero están predestinados a namorarse. Ui, demasiado conceptual para o meu gusto. Ramona, e a túa? A miña vai de dous amantes que non se coñecen, pero que están predestinados a amarse. Ai, que bonita, eso sí que é bonita, ves? O que dis, payaso? É o mesmo que o do Lino. Para nada, papá Moncho. Iso non é verdade. Os meus amantes están separados na distancia. E os meus non se coñecen personalmente, pero mándanse cartas. Que digoche unha cousa, carteiro. É moi boa idea isto de que os amantes se envíen cartas, porque así poden mostrarse os seus sentimentos na distancia. E que estén separados na distancia justifica plenamente que se manden cartas. Vistes? Dous talentos que se competrenan. É como a Jack Lemmon e Paul McCartney ou como a Stevie e Wonder. Lino, que te parece se ademais de escribir a canción xuntos, a cantamos xuntos? Un dúo musical. Claro, así estilo Romina e Albano e Pinela. Deberíamos buscar un nome artístico así con gancho. Non hai que darlle moitas voltas. Abonda con que xuntemos os nosos nomes artísticos. O meu é Lino Bravo. Como Nino Bravo, pero con L. Pois está ben o teu nome, é un nome moi aquelado para unha estrela da canción melódica, sí, señor. E o teu cal é, Ramona? O meu nome é Ramona Brandusa Dracul Comaneci. Mellor hai que darlle unha voltiña. Como andan as cabezas? E ao final en que quedou a cousa do nome? Puxáronse Mona e Lino. Mona é por Ramona abreviado. Soa ben, Home, gústame máis que Sergio e Estíbaliz ou Simón e Telefunken. Parecíanme nomes moi pretenciosos. Sí. E ti pensas que teñen posibilidades de gañar? Non, non ten nada que facer, xa te digo agora. Mira, se por separado Lino e Ramona cantan como dous gatos á xaneira, xuntos aseguro que a cousa é aínda moito peor. Ai, que tan exagerado és, Moncho. Exagerado? Mirade por aí. Cartas de amor que se escriben coa mirada, que non precisan de palabras, e con directas ao teu corazón. Pois ainda que cantasen ben non teña nada que facer, porque este ano volvense presentar Pascual o virtuoso do sobaco e Miguelito el Zamorano e su cabra maravilla. Olá, apaga e vamos. Olvídate. No, é imposible competir contra o Zamorano tocando o organillo e a súa cabra maravilla. Con que maneira ten de bailar o paso doble a tipa esa, que gusto, que... Pero que di, se Pascual é un virtuoso. A versión que ten ese home, de Gavilán ao Paloma, ao sobaco como os pelos de punta. Sí, está ben, nena, está quieto, está caladillo, vale. É igual, o que vos que irades, pero os dous son uns primeiros espadas no mundo da canción ligera e Lino e Ramona non teñen nada que facer contra eles. Error. Por moi incrível que pareza, amigos, Lino e Mona e o seu tema Cartas de Amor alzáronse co primeiro premio do festival. E diredes vos, pero como é posible semellante cousa? Mellor que vos lo conte o presidente do xurado do festival. Non hai misterio ningún, Moncho. Cartas de Amor é un temazo. Unha xoia da canción ligera española. E que me dis de Lino e Mona? Cantaron como dous anxos en estado de gracia. Pois mire, xa me tarda a escoitalos, a ver se é certo, por qué? Pero nada, por moito que lles insistimos a Lino e a Ramona que nos cantasen o seu tema Cartas de Amor, os tipos negáronse en rotonda, meu. Nada, que dis que tiñamos que esperar a ver o videoclip. Vou esperar ao día da estrea mundial na MTV. Unha estrea mundial por todo o alto. Xa me diredes que carallo fai Hannah Montana cantando en pelotas encima dunha bola de neuricio. Vaya forma de estragar unha carreira. Sempre dixen que esa nena ia acabar de candonga. Calade, que agora ven o noso videoclip. Onde? Ai, as túas costas. Ai, pois eu non me xiro.
que se moven por desexo do meu tolo corazón. Cartas de amor que non precisan palabras, que te estremen coa mirada desde o fondo da tua alma ata o centro do meu Que? Impresionante, a que sí? A canción é ben bonita, sí. E o videoclip está feito con moito gusto, moi elegante, moi elegante. Pero a min hai algo que non me quedou así moi claro. Non sodes vosos que cantades, verdad? A ver, Mocho, na grabación de estudio sempre se truca un pouco. Un pouco, Lino, todo, esa non é a vosa voz. E te como lles deches o premio, cabronazo? Non ves que fixeron trampa? Perdón, mamá, é que cando foi o seu show, a cabra maravilla cagoume dos zapatos. Axé a limparos e perdín a súa poción. Sodes peor que Mili Vanilli. A ver, o representante dixo que era mellor ir sobre seguro e contratou a eses dous mataos de Raki e Robbie para que puxeran as voces. Para os que non nos saibades, Raki e Robbie son dous pandorcos que levan anos e anos amenizando sesións vermús desta parte dos Xallas. Cantar non cantan mal, cantan ben, pero o seu aspecto deixa moito que desexar. Nada que ver coa potencia viril que rezuma Lino, nin co estilo sexy e glamuroso de Ramona Comaneci. Fixeron trampa, sí, pero tamén fixeron realidade un soño que ata o de agora parecía inalcanzable para uns de Lameiro. Digo vos outra cousa. É moi habitual no mundo da industria da música que artistas da nosa talla, como de Lino e eu, se son dobrados por outros que teñen moito menos carisma. Mira, por exemplo, o caso de Bonnie M. Que carallo pasa con Bonnie M, Ramona? Que Bonnie M non cantaba, era voz de outro. Pero iso é mentiras, que non cantaban, eran as rapazas, que es cambiaban cando iban vellas por outras máis cachondas. Pero o negro cantou sempre, Pusca, eu creo que te equivocas. Bonnie M tiña a voz de outra persoa. Como é posible que Ramona, colista que é, non saiba que para os de Lameiro hai tres verdades incuestionables, tres dogmas de fe? Un, que o Borussia Dortmund é o mellor equipo de fútbol da Bundesliga e de todo o mundo. Dous, que Chuck Norris é o mellor actor con diferencia de todos os tempos. E tres, que non hai nin haberá estrela da canción máis grande co negriño de Bonnie M. Fora de aquí, non te quero volver a ver neste local, fora de aquí. A mí non me fales máis na tua vida, É un gato de cabronazo. Veña, hombre. Si chego a saber que montar dúo musical con Lino me ia traer tantos problemas, xa non o monto. Menos mal que nos separamos. Pois xa tardastes. Agora Lino non quere saber nada de min. Pero bueno, él a mí non me importa, porque él era un lastre para a miña carreira musical. Agora vou facer disco en solitario. Ai, sí? E xa encontraches quen che poña a voz, farsanta? Non, pero non penso facer caso ás imposicións da industria discográfica. Vou empregar a miña voz. Vou facer disco de folk transilvano. E non mentiu. Sacou un disco de cancións populares transilvanas dedicadas ao tirano Ceausescu. Non me dixades por qué, pero prohibiron a entrada en Rumanía. E como non podía ser menos, Lino tamén intentou facer carreira en solitario. Pasa que ele botouse máis a un estilo merengue erótico. Cartera con paquete, cartera con paquete. Paquete express, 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 paquete express. Alá, outro fracaso. E se cadra parte da culpa do fracaso ten o feito de que apostase por lanzar o disco en formato casete. Pois
Pois tal como che digo, o tipo ten claro de que o casete é o formato do futuro. Quen sabe, igual ten razón, o mundo dá moitas voltas. Que tal, familia? Que buscas? Meteus algo a cinta? Oi, nadiña, Lino, nadiña. Paciencia, paciencia. Sabredes como o casete se volve a poñer de moda. Tempo ao tempo. E así, amigos, remata esta peripecia musical. Agora, se me desculpades, marcho ao centro social. Hoxe dá un concerto benéfico Pascual, o artista do sobaco. Acordades, non? Sei que ten o tipo unha versión de Cartas de Amor que mexa polo original de Mona e Lino.